Benvidos un día máis aquí a Rincón Daniel. Moi boas, Pusquis, que tal? Como estamos? Hoxe estou nerviosete. Porque hoxe recibimos a nada máis e nada menos que a Xavier Díaz. Imos ir prácticamente xa agora con el, vale? O sea, un minutiño e xa estamos con el, non vos preocupedes, imos ir co invitado, co convidado en condicións. E como ben pon aí Pusquis, ese Aldi, que hoxe, como sempre, un directo máis, a hidratación está patrocinada por Aldi Santiago de Compostela, Rúa Eslovenia 4, no polígono da Costa Bella, onde podes disfrutar, entre outras, desta magnífica cerveza que hoxe vai a ser a que permita que os nervios non me deixen sin voz, porque a verdade é que estou bastante nerviosete. O sea, o digo porque está curioso hoxe o directo. Eu creo que xa podo calar, verdade, xente? Eu creo que xa podo calar. Eu creo que chega o momento de que xa teñamos por aquí ao protagonista, porque ao final eu estou aquí falando e eu vou estar despois máis tempo falando e aquí o importante é o noso convidado, o cal vou no avisar xa para que sepa que en 2 segundiños vai estar en pantalla, porque, xente, hoxe un día alegre, hoxe un día grande, porque temos con nós a don Xavier Díaz. Que tal, como estamos? Hola, boa tarde, encantado de falar contigo. Encantado estou eu, dicíache fora de directo que é unha honra, porque eu creo que non é mentira ninguna e non é peloteo se dicimos que estamos ante unha das figuras da música galega por excelencia. Eu son un músico humilde, un músico, simplesmente un músico que procura facer a música tradicional e popular do seu país con, bueno, pois, con todo o talento que está a miña disposición, pero teño aquí ao pé un panadeiro en Bastavales que fai o pan extraordinariamente ben. Eu intento facer a música ben, el o pan ben, é un oficio e unha profesión maravillosa, non? Nada máis, non merecemos máis calificativos que eses. No, eso está claro. Eso está claro, que ao final os músicos sodes músicos, o panadero, e nadie, cando se fala, por exemplo, de futbolista, non? Ou de tal, es que os futbolistas son élite. No, ao final os futbolistas pues, fan o seu traballo, o panadero, os médicos fan o seu, e cada un o seu tamén, está claro que ten a súa importancia. Sí, efectivamente, simplemente trátase de facer de que cada un, bueno, pois na labor que desempeña na sociedade, pois intente facer a súa profesión dende a honestidade, a honradez, e bueno, e ser, obviamente, un procura ser o máis profesional posible. E nada máis. Eu a partir de aí non establezo ningunha diferencia por profesións, nin estatus, nin nada polo estilo, porque non son desa opinión, claro. Nin tampouco hai diferencia, e isto é algo que eu vou falando moito, xa van unhas cuantas conversas, van casi 50 dende setembro, tampouco hai diferencia en canto, o sea, non é un músico mellor por levar todos os anos que levas ti, e un que leva pouco tempo non é peor, tampouco. Non, eso é outra das cousas que a mí me molestan un pouco. Por iso bueno, moitas veces cando se refiren a un como unha sorte de vaca sagrada ou algo polo estilo, non é que me moleste, pero non vai comigo. Cando me preguntan, tampouco son moito de dar consellos aos novos, non sei quen era o outro día que dicía que consello lle darías a un rapaz ou unha rapaza que está facendo música agora. Non sei, non me acordo quen era, que decía, bueno, eu veño do século XX, que consello lle vou a dar aos cativos que están facendo música agora? Pero sí é verdade que eu creo que bueno, tampouco son moito de idolatrar, nin de xerar demasiadas iconas en isto da música. Entón, pareceme que está ben que nos relacionemos sin ningún tipo de diferencia de estatus ou, bueno, eso me parece que
que non axudan nada. E aos novos e as mozas que están facendo música, nunca se me ocorrería darlles un consello. Simplesmente que sexan irreverentes e fagan o que lles pete sin ter ningún tipo de respeto aos que empezamos antes, nin cousas desas, porque non ven a conto de nada eso. Claro, porque ademais ti acabas de dar unha clave bastante importante, porque ao final a música está nunha constante evolución e incluso a música tradicional agora mismo, que estamos tendo moitos casos tipo Fillas de Casandra, La Montaña Pico Amperio, que se basan moito en música tradicional, pero a están levando a un ámbito completamente distinto, dándolle unha volta, facendo, vamos a dicilo así, moderno, pero que tampouco igual non sería a palabra, e tampouco non é nada malo, e son cosas tamén que van pasando, non? Sí, concordo quizáis contigo na reflexión de que moderno tamén o poñería entre aspas, non? Quizáis contemporáneo a eles ou algo polo estilo, ou en todo caso, bueno, digamos que respiran as músicas populares e tradicionais dende o tempo que lles tocou vivir. A min o que me parece maravilloso é que se siga revisitando a música tradicional, que se siga refacendo, reproducindo, bueno, pareceme maravilloso. E é obvio que nós a facemos dende unha perspectiva ou dende a atalaya que nos dá o lugar e o momento no que a descubrimos, como foi a nosa propia viaxe vital, non? Con a par da música tradicional, eles o fan dende a súa perspectiva, dende a súa contemporaneidade, e así é como debe ser. Así que a mí pareceme ademais que é un síntoma de saúde para a música popular. Pareceme moi ben. Porque, ademais, precisamente eso. O importante, creo que, despois de tantos anos, é que a música popular, o folclore galego, toda a nosa cultura, toda a nosa tradición, dunha forma ou outra, siga viva. Xa sexa máis... Vou usar términos que tampouco non sea así os correctos. Máis pura ou máis, bueno, máis contemporánea, e importante é que se siga tendo en conta todos esos antepasados, todo a nosa historia e toda esa base do que somos agora. Obvio, decir, eu creo que ademais incluso para a reconstrucción da propia música e para a evolución e para a recreación da música tradicional con unha perspectiva máis contemporánea ou máis contemporánea, eu creo que sea un pouco a palabra. É necesario tamén que haxa xente que de alguna maneira está implicada no cuidado, no mantemento do noso acervo dende unha perspectiva máis pura. Escoitei alguén por aí algunha vez que decía que eu non me dedico a guardar as cousas no museo ou na vitrina. Bueno, é que aquí a ninguén se lle obliga a cantar as muñeiras, digamos que dende a perspectiva máis atávica, tocando unha pandeireta e cantando, pero porque non se pode facer así, tamén se pode facer así. É dicir, creo que non debemos fustigarnos por iso e cada un debe de afrontar o feito musical dende a súa propia querencia e dende o que lle pida o corpo, dende logo. E é obvio que esa sorte de policromía ou de diferentes maneiras de enfrontar a música fala por unha parte de saúde, por outra parte de riqueza, e todo suma. Creo eu, Volveremos a isto máis tarde, porque hai unha cousiña que me apetece preguntar, pero claro, moitas veces cando ven algún grupo máis xoven, algún grupo que está comezando, algún grupo un pouco menos coñecido, que facemos un pouco un percorrido sobre esos comezos. No teu caso, facer un percorrido pola túa carreira sería para estar horas e horas, porque hai moitos aspectos, pero a min, máis alá de cousas que xa están máis que manidas, que xa están máis que respostadas por ti, cousas que tampouco vamos a estar esos primeiros comezos, a mí sí que me gustaría preguntarte si ese Xavier Díaz neno, ese Xavier Díaz que empezou a interesarse por a música tradicional, que empezou a facer as súas cousiñas, si en algún momento se imaginaba chegar a este punto este ano 2023
ca carreira que ten, ca situación que ten e vivindo como estás vivindo ahora mismo a música e facendo todo o que levas feito? Non, a verdade é que non. Nunca non o imaginei. De feito, empecé unha carreira universitaria que deixei precisamente pola música, pero non, tampouco tiña nada eh, non había moito de ou non había case que nada de predeterminación na miña relación coa música, polo menos até unha altura. Sí, é verdade que en un momento determinado, probablemente, cando entro a formar parte de Berrogueto na miña historia máis recente, sí que probablemente aí empecé a visualizar que obviamente a miña vida profesional ia ter moito que ia estar relacionada obviamente coa música, non? A partir de aí sí que tiña claro que iba a dedicarme á música profesionalmente, porque antes me dedicara durante bastante tempo á docencia, etcétera. Pero antes non. O cativo que era Xavier cando tiña 14 anos, que por certo, até os 18 anos era Javier, non Xavier, ata que un día decidín ir ao Rexistro Civil e E mudar cambiar, o meu nome, para sorpresa dos meus vellos, que non acababan de entender. de acertar a saber en que se equivocaran eles elixindo o meu nome. Eh, non intuía, nin acertaba a adiantarme no tempo e saber que me iba a estar dedicando a isto, que tanto me gusta, e síntome moi afortunado en ese sentido. Qué bonito, non? Que pases algo de que era como, bueno, empezas un hobby, empezas a dar clase, Sí, empezas a investigar e que pouco a pouco pois poidas vivir do que gusta e ten que ser unha sensación moi bonita, non? sí, a nosa, joder, polo menos a miña é un, como diría, joder, unha sorte de regalo que me fixo a vida, dedicándome a isto. E o faría, casi diría que en calquera situación, non? Incluso, aínda que as cousas non foran tan ben como considero que foron indo, non? E sobre todo porque eu era un amateur e un amador da música, eh, bueno, moi entregado, non? E que sempre vivín con moita paixón, non? A miña relación coa música, cos traballos de campo, coas grabacións, polas aldeas, etcétera, a min axudoume non solamente a construir digamos, a miña personalidade musical, senón mesmo a descubrir tamén, bueno, pois, unha imaxe de país e a nosa idiosincrasia dende a perspectiva non solamente urbanitas, non? Senón de unha persoa que anduvo por aí pola aldea e que, bueno, teño de alguna maneira fun construindo o perfil e a idea e a imaxe do país no que vivo e que, dende logo, tiña totalmente trabucado cando tiña 19 tacos e non salira prácticamente da Coruña máis que para viaxar fora do país. Eso sí que me axudou moito a non solamente a construirme como músico, senón como galego, claro. Claro, porque ao final o que che pasaba a ti, o que me pasaba a mí, o que creo que nos sigue pasando agora a moitos xóvenes, a moita xente, sobre todo os que, por exemplo, como a min, vivimos na Coruña ou en Cambre, que prácticamente como dicir a Coruña, por forma de vida e por como está construída a sociedade neses sitios, de que non somos conscientes ou non éramos conscientes, a mí pasa un pouco tamén, do país no que vivíamos ou vivimos e da cultura que temos. Mm. Que non comprendemos, non vemos realmente o que a sorte que temos da terra na que estamos. Sí, no estricto senso musical, é extraordinario, porque eu vivía o folclore urbano, dende unha perspectiva urbana, cando vivía na Coruña, non? Formei parte de agrupacións como o IAR, a agrupación do Castrillón, ou Xacarandaina, eh, e de algunha maneira pensábamos que o folclore e que ese folclore que aprendíamos, que bailábamos, etcétera, etcétera, que cantábamos, era como unha sorte de códice,
códice da música e do baile tradicional, e que estaba todo aí escrito e xa está. Había que simplemente estudialo, bailalo, tocalo e punto, non? E se dá a circunstancia en todas as cidades do país, non hai ningunha excepción, que asomándose non máis lonxe de 10 kilómetros, nuestra radio de calquera cidade, nos encontramos nun entorno absolutamente urbano. Na Coruña, por exemplo, se tiras para a zona de Arteixo, Feáns, Uxes, toda a familia da miña nai desa zona, eu me acordo cando era cativo, eu tiña a sensación de que estaba viaxando a un país diferente, porque vivía na cidade, pero é obvio que, bueno, que éramos descoñecedores dese entorno. Se éramos descoñecedores dese entorno, xa non digamos a nivel paisaxístico, arquitectónico, sociolóxico, etc., imagínate a nivel musical, non? Para min foi unha sorpresa moi grande decatarme de que non había ningún códice e que toda esa música todavía permanecía e pervivía viva na memoria, ademais unha memoria bastante robusta de moita xente maior. Mira, eu un día dixen conversando aquí cun grupo, dixen, joder, que agora a música galega vive un momento extraordinario porque non sei que, dixen varias cosas así, e dixome, mira, no, dixome, estás moi equivocado. A música galega sempre viviu un momento extraordinario. Sempre hubo grandes agrupacións, sempre hubo grandes músicos, sempre hubo grandes personas que foron compartindo, foron facendo música e facendo cultura, que pasa que agora pois hai outro tipo de grupos, outro tipo de tal, pero que a música galega sempre tivo moita presencia e moita calidad. Sí, pero se me permites, eu aí vou a discrepar un pouco, no sentido de que sí que é verdade que sempre houve moita, e non quero que se me malinterprete, pero tamén quero ser honesto e sincero, creo que hai algo de autocomplacencia neso de que temos moita calidade, que cada vez que nos preguntan se a música galega vive un grande momento, estamos dicindo que sí, pero non acabamos de ocupar certo tipo de espazos, non acabamos de ocupar certo tipo de cotas, non acabamos de sair do país para tocar a outros públicos, non acabamos de profesionalizarnos, etcétera, etcétera. Entón, estarmos permanentemente alimentando ese rollo de que somos la hostia, que temos unha industria, bueno, industria non temos casi prácticamente ninguna, non? Pero estarmos alimentando perfectamente esa falacia, non sei se vale para alimentar os nosos corazóns, pero non, a mí non, me parecería que a música galega está vivindo un momento extraordinario se estuvera ocupando moito máis espazo do que está ocupando que sei eu, en programacións, por exemplo, de música e de teatros do resto de España, por poñer do resto do Estado, non? E non é o caso, por exemplo. Eso pasa co flamenco, pasa co fado, pasa, pero coa música galega nin hai tampouco unha marca exportable internacionalmente, nin moito menos. Entón, bueno, cando me preguntan, eu creo que non é que este vivindo un mal momento, pero eu boto en falta, por exemplo, que haxe un nivel moito máis grande de profesionalización, e non hai. Hai moi poucos músicos galegos profesionais que se dediquen profesionalmente á música, dende unha perspectiva galega, de país, de facer música tradicional ou música galega popular en galego, quero decir, sexa jazz, indie ou rock and roll, e que sexan profesionais, ponte a contar, E entón, podemos decir que está en un bon momento? Sí, que agroman un mogollón de bandas e que hai un mogollón de bandas e que cada ano xurden máis, etcétera. Sí, pero en moitos casos non acaban de consolidarse, non acaban de ter de acadar un nicho de mercado que lles permita manterse no tempo, sosterse económicamente e dedicarse á música co que eso significa, que che dá a posibilidade de poder estudar, apostar pola propia industria e tamén ter o business aí un pouco tamén como parte de algo necesario nunha carreira musical. Pero claro, resulta complicado, non? Que a música galega teña presencia fora do noso país, fora da nosa terra,
cando aquí, o que dicías ti, aquí mesmo non hai unha presencia como debería ter. Claro, suscribo as túas palabras, é dicir, o mellor me expresei mal e non hai que pensar solamente na nosa capacidade de levar xente a un teatro en Toledo, senón que hai que ver se esas novas formacións ou as vellas formacións, os que xa levamos máis tempo e os que levan menos, que capacidade de convocatoria temos en calquera teatro do noso país para que a xente pague por ir a vernos. E iso nos vai a dar unha medida, por unha parte da saúde e por outra parte do nivel, da profesionalización, etcétera, etcétera. Por eso digo, estar alimentando semánticamente esta historia de estamos vivindo un momento extraordinario. Bueno, é algo que eu levo escoitando 20 anos, de maneira casi continua. E, en cambio, vin a moitos proxectos e a moitos compañeros e moitas compañeras que desistiron nas súas ansias de convertirse en músicos e dedicarse á música profesionalmente. E Claro. o digo un pouco tamén como, bueno, como reflexión para non caer nesa autocomplacencia, non? Para, de alguna maneira, tamén estarmos moi alertas e intentar tamén estimular algúns mecanismos que van máis aló do propio feito creativo, non? Que me parece que tamén é importante que se teñan en conta. Claro, igual o que pecamos, eu, por exemplo, moitas veces tamén o fago, e moitas veces non, decimos, sí, hai grandes músicos, hai grandes grupos, hai xente que está facendo cousas de calidad, pero igual tamén reclamar a presencia desa xente en festivais, reclamar a presencia desa xente nos medios públicos, reclamar tamén que se dé a oportunidade para ver tamén, non? Que caleo o nivel real e caleo a capacidade e o que decías ti, porque ao final si ti non levas a X grupos, non fai falta nombrar a nadie, a un Teatro Colón, ou non permites que ese grupo actúe nun festival X ou tal, tampouco non se pode saber ben cal é o potencial que pode ter, non? Sí, de feito hai máis indicativos para alén dese que eu propoño, que é a capacidade de convocatoria, hai moitos máis indicativos. Por exemplo, se ti lle preguntas a xente que probablemente este ao teu entorno de amistades, si coñecen algunhas das propostas musicais as que ti entrevistas aí, sabes perfectamente que moitas veces che dicen non sei de que me falas, tío. Quenes son esos? E ti dirás para ti, moitas veces dices, pero de verdade que non coñeces a tal? Pois non o coñecen. É dicir, xente que está consumindo a Zetangana, a Rosalén e a moitas outras propostas que son mainstream, que veñen de fora, moitas delas, non? Hai algunha mainstream aquí, hai algún exemplo, ademais, recente, non? Como son as Tanxugueiras, que eu, ademais, creo que son un fenómeno que axuda dunha maneira moi importante a dar unha certa normalidade tamén aos nosos procesos, non? Ou a propia dinámica da música galega, non? Pero, repito e insisto, se sales un pouco do teu entorno no que ao mellor a xente que ti coñece, sí, efectivamente, consumidora de música galega, etcétera, non hai que ir moi lonxe para darse conta de que non é así. Ten bastante máis seareiros a París de Noia e a Panorama que moitos dos músicos e as músicas que fan música en galego no país, e iso é así, é dicir, non creo que non estou inventando nada. Mira, precisamente temos aquí no directo a Héctor, un dos membros do grupo Lontreira, que veñen de sacar o seu primeiro traballo Apnea ahora en xaneiro e actúan ahora en marzo en Vigo. E precisamente comentaba eso no chat, dicía que a maioría de xente que vive da música ou que está vivindo é na pachanga, o que dicías, na orquesta, no mundo verbena, e non tanto xente de outras agrupacións. Coincido con esa reflexión, é dicir, por eso digo, para min vivirá un momento extraordinario e excepcional cando moitos dos músicos mesmo de sesión, que forman parte das bandas, se poden dedicar profesionalmente a tocar en bandas de música folk, de rock and roll, de hip hop, en galego, cunha certa normalidade e sin ter medo a non chegar a fin de mes, non? Eso sería un síntoma de que estamos vivindo tamén un bon momento. Recrearnos simplemente de que estamos producindo moito e que somos unha potencia creativa, pareceme moi ben, pero
unha vez que temos eso, digamos que como manancial, creemos tamén as ferramentas necesarias para que todo eso nos leve a poder realmente desenvolver a nosa actividade dende unha perspectiva profesional. Porque senón continuaremos vendo como moitas bandas que apuntaban ou que tiñan que tiñan pinta ou trazas de convertirse en moi boas propostas e moi sólidas co paso do tempo, desisten polo camiño porque realmente non acaba de funcionar o asunto. Claro, porque isto sempre me gusta recalcarlo cando falo cos músicos, con todas as bandas que pasan por aquí, crear música, facer un disco, gravar, todo o proceso, ir actuar, todo o que ten que ver, máis alá de estar na casa cunha guitarra ou con o instrumento que sexa compoñendo, son cartos, é tempo, e se non hai un retorno adecuado, é complicado estar moitos anos facendo algo que non te aporta nada e te quita tempo e ainda por riba fai que perder cartos. Sí, bueno, sobre todo faiche perder a ilusión, que quizáis é o máis o que provoca quizáis o que socava máis o teu ánimo, non? Pero sí, non sei, eu empezo a pensar que para unha persona como vou a poñer o meu propio exemplo, non? Nós imos polas marxes do mainstream, é dicir, hai os camiños que van en paralelo, non? E que nos permiten continuar a nosa vida musical e profesional sendo creativos, facendo cousas, diría eu, de alguna maneira, sen a necesidade de satisfacer a un grande público, non? Nin pensar en estar facendo música para unha masa, non? Pero ter a posibilidade de camiñar, de ir por esas sendas en paralelo, de unha maneira totalmente, como diría, autónoma, libre e sendo ao mesmo tempo profesional, creo que é o éxito en si mesmo, que é un éxito en si mesmo. Por que? Porque eu hai 25 anos, polo menos hai 25 anos, que veño observando eso que che comentaba antes, non? Moitas bandas na música galega, moitísimas, e moitos solistas, que se quedaron polo camiño simplesmente porque creo que o mellor non se puxeron o resto dos elementos, o resto das pezas necesarias para que a proxección dunha carreira ou para que a profesión se cruce no teu camiño e se convirta en algo que che permite seguir adiante. E o digo porque houbo momentos, eu lembro 2007, 2008, 2009, 2010, aí houve un momento de eclosión no que xurdiron moitísimas bandas, sobre todo de rock and roll, sí, maiormente de rock and roll, e moitas desas bandas quedaron en prácticamente nada. E unha mágoa, obviamente. Entón tamén é interesante que acompañe, bueno, pues, debería de haber tamén unha sorte de escola que máis aló de aprenderche a tocar un instrumento, tamén che aprenda de alguna maneira algúns resortes que che poden axudar a que a túa actividade acabe sendo unha actividade profesional. Non? E non sei que opinarás ti, claro, eu estou dende fora e a sensación que me dá é que realmente en Galicia, máis alá de que sí, hai grupos, se está creando moito e todo isto que estamos falando, non hai unha escena musical real no sentido de, a ver como me explico, que haxa unha cohesión, unha unión o mellor entre moitas bandas que todos vayan como a unha de, oye, que todos xuntos temos que crear, todos xuntos temos que facer, conseguir profesionalizar as salas, conseguir profesionalizar o noso traballo, como que a mí me dá a sensación de que falta eso, non? Que sí que a mellor o vexo en outros sitios do territorio español, que sí que vexo en outros lugares, que sí que hai eso, e aquí en Galicia dá a sensación como que hai xente que vai en grupiños unidas, pero non hai unha gran cantidad de bandas, de artistas que vayan todos a unha. Sí, tamén concordo coa túa reflexión, sen ánimo de meterme en ningún charco, tamén vou a ser sincero, creo que hai unha certa disociación entre o mundo máis amateur e outro mundo profesional que é exiguo, ou non moi grande, porque non é moi grande realmente. Incluso moitas das bandas que consideramos profesionais non o son, nin tan sequera o son. Manteñen sí un estatus, digamos,
con un neón moi grande, etcétera, pero detrás moitas veces descubres que non nin tan sequera son profesionais no sentido de dedicarse full time e ao 100% á música. Sí que me preocupa esta falta de relación entre ese polo máis profesionalizado e ese outro mundo máis amateur, non? E é unha pena, porque hai unha ferramenta que eu creo que debería ser útil, que é a Asociación de Músicos ao Vivo, non? Da que eu son socio dende hai bastante tempo, por certo, e boto en falta que haxa boto en falta que de algún xeito se convertira en un espacio de comunicación entre toda a xente do sector, estuvera máis profesionalizado ou menos profesionalizado. E eu creo que é unha pena no sentido de que non axuda, por exemplo, a dar visibilidade nos medios de comunicación, etcétera, etcétera, non? Pero bueno, son eivas que tamén me dou conta co paso do tempo que arrastramos dun xeito case que como se fora unha sorte de patoloxía histórica, non? Algo así. Claro, porque eu sempre tamén o vexo, non? Cando falo con algún grupo así que está comezando, unha persona que leva literalmente 2 días facendo cousas, claro, encóntranse moitas veces ca cousa de mismamente a hora de con que buscar unha distribuidora ou buscar un estudio ou como firmar algún pequeno contrato a hora de gravar mismamente ou a hora de producir un disco, que se encontran con que, claro, non saben e tampouco non hai alguén a quen poder preguntar, non hai un apoio a hora de moitas veces desas dúbidas que igual de outra forma sí que se poderían resolver e axudarían a que xa de primeiras os novos grupos comezasen mellor e non tivesen a mellor os erros que outra xente tivo no seu momento. Eu con respecto a iso, que me parece ademais unha reflexión interesante, eu con respecto a iso diría que a Asociación de Músicos ao Vivo sí que pode ser unha ferramenta válida para eso, no sentido de buscar información, recabar información na experiencia de outras bandas, etcétera, etcétera. Pero tamén boto en falta, como che diría, boto en falta que se revise dunha maneira un pouco máis exhaustiva ou que se poña o foco en algunhas das formacións e solistas que sí que de alguna maneira foron capaces de resolver esa situación de profesionalizarse e de ter unha proxección exterior. E me resultaría interesante case que se convertiran nunha especie de pequenas aulas ou masterclasses de realmente, oiga, contenos vostede como fixo para que isto realmente funcionara, porque eu, que son tremendamente curioso, observo as carreiras de diferentes artistas, non? E hai realmente diferencias considerables nas estrategias seguidas por uns e por outros, non? E por outras. E iso sería unha ferramenta moi interesante para compartir coas novas formacións. Non sei se entendes o que quero dicir. Sí, precisamente o que justamente iba a dicir, que ti antes dicías que non eras quen para dar certos consellos agora de outra cousa, claro. pero sí que ao mellor no teu caso, con outra xente que xa levades un tempo e xa vos dedicades tal, sí que esos consellos, non? En outros aspectos que xa non sexan tanto unha composición, xa non sexan tanto un tono de voz, xa non sexan tanto esas cosas, sino os outros aspectos que a comunicación en prensa, a comunicación en redes, onde gravar todas estas cousas que sí que son máis importantes. Eu creo que exceden o propio feito estritamente musical, non? Pero que teñen que ver co resto dos elementos que rodean a nosa actividade. E existen, están aí. E alimentarmos ese rollo de esa dialéctica de a mí o que me interesa é a música, está guai, pero entonces non vayas a queixarte demasiado se o día de mañá non tes posibilidade de salir da túa casa tocando, non? Quero dicir, que sí, que me parecería importante nese sentido que a xente que ten máis experiencia ou que fixo unha especie de camiño previo que compartir ao mellor tanto as vallas derrubadas como as saltadas, é dicir, cales foron os atrancos e cales foron as cousas que lles axudaron de alguma maneira
a sair daqui. Todo, e sobre todo tendo en conta de que das dificultades propias de facer música galega e en galego fora do noso propio país. Eso é unha aventura en si mesma, non? Entón, bueno, sería importante eso, sí. Como é? Claro, porque ti, por suerte, tes, bueno, máis de un, de dous e de tres concertos fora de Galicia. Teño aquí apuntado, vas a estar, bueno, hai un concerto 25 en Boqueixón, o 18 en Llangreu, Toledo, León, o Porto, máis outros tantos xa nestes anos. Como é eso de poder actuar fora de aquí, de poder actuar en galego, de levar o folclore, a nosa música a todas esas cidades? Como esa sensación? Como foi, sobre todo, esas primeiras veces, cando actúas fora, como lembras esas primeiras veces? Bueno, unha certa... eu diría que é tremendamente estimulante por unha parte, porque te estás enfrontando a un público novo, e eso é tremendamente enriquecedor, estimulante, e todo o que queiras, é dicir, convírteste nese sentido nun tipo, nun músico curioso, non? Que estás, de alguna maneira, a expectativa de que sensacións ou que reaccións vai a producir a proposta que lle estás plantexando a xente de outras latitudes, non? Entón, en ese sentido, non sei, me parece que é moi enriquecedor. E de alguna maneira tamén, e volvemos a un pouco ao que che dicía antes, elimina ese certo exceso de complacencia. Por exemplo, unha das cousas que se dice aquí normalmente é a música galega está vivindo un grande momento, está vivindo pois un ano extraordinario, hai unha grande creatividade, non sei que. E outra dende o meu punto de vista, entre aspas, falacias son a música galega triunfa cada vez que sae das nosas fronteiras. Non, mentira, ás veces triunfa e ás veces naufraga. O sea, e falo en primeira persoa, non vou a poñer ningún outro exemplo, non, pero sí en primeira persoa. Hai lugares nos que a túa música é recibida dunha maneira pois, dunha mellor maneira e hai lugares nos que o mellor non encaixa tan ben ou o perfil ou a tipoloxía ou a sociedade non a acepta igualmente. É dicir, non é o mesmo para min, por exemplo, non é o mesmo tocar en Bos Aires que tocar en Londres, que tocar en Madrid. Son públicos diferentes, con perspectivas diferentes, perfiles e que respostan de maneira diferente. De feito, unha das cousas que obviamente se fai profesionalmente na música é estudar cales son os lugares nos que a túa música encaixa e funciona mellor. Sería absurdo estar intentando ou perseverar en tocar en lugares nos que a túa música non é especialmente ben recibida ou que non encaixa simplemente, non? Creo que esa sorte de reflexións tamén son necesarias. Porque sí que o escoito moitas veces nos medios de comunicación, a música gallega triunfa, non sei que. Bueno, triunfa, a veces triunfa e a veces fracasa. E iso forma parte, creo que a aceptación desa realidade tamén forma parte dun aprendizaxe, non? Entón, estudar e ver onde vai funcionando é importante. Eu visualicei-o de alguna maneira, pensei en cal podería ser o noso espazo de expansión, non? É obvio que a Península é un espazo de expansión importante. Non son dos que cree que históricamente a lusofonía recentemente nos axudou a penetrar o mercado portugués, porque non é verdade e non nos axudou. É algo que hai que estudar. Non sabemos por que é así, pero é certo. Eso de xeito recíproco. Tampouco hai moitos grupos portugueses que estén penetrando o noso mercado, non? Entón, a miña aposta este ano por empezar a visitar Porto e Lisboa dunha maneira frecuente, pois vai a ser unha aposta para ver que resposta temos aí nese público. E no resto da península, pois hai casos como
Asturias ou Cataluña, Madrid, Castela León, nas que visitamos públicos con unha frecuencia prácticamente bianual, no caso de Madrid e Barcelona, anual, e na que nos notamos como fomos ensanchando o noso nicho de mercado. Cada vez, pouco a pouco, fomos medrando en público, non? Non hai máis segredo que ese, porque como non nos van a chamar para facer unha entrevista en El Hormiguero ni nada por el estilo, pois simplesmente un ano foron 150, o ano seguinte van 180, o ano seguinte van 200 e o ano seguinte van 220. Esa é unha maneira de recorrer o camiño tremendamente satisfactoria e non hai máis segredo que ese. O mellor probas a facer a túa música nunha latitude determinada na que o mellor non é especialmente ben recibida. Bueno, pois non pasa nada. Se asume como parte do proceso. Mira, aplauden no chat, a xente está aplaudindo o que dis que tes razón. E hai unha cousa que ti comentaches que eu teño falado por exemplo, con MJP, con esta cantautora de Arzúa, que ela é moi fan da música portuguesa ultra. O sea, quere... Te feito a mí me ten compartido artistas para que eu coñeza artistas lusófonos e comentamos precisamente justamente o que diste. Que curioso que a música galega ali coste moito que entre, ademais prácticamente toda a música galega costa moito que entre en Portugal, e como a música portuguesa aquí tampouco non é capaz de entrar, e hai moi poucos casos de artistas que veñen a actuar aquí, estando como estamos pegaos e cunha similitude lingüística bastante, bueno, que debería acercar, non, un pouco mellor o poder actuar nun lado ou noutro, e como non hai maneira. É algo que hostia, eso... Bueno, se pensaras se eliminas a variable música ou se non faláramos de música, faláramos de unha realidade máis social, non? É que é unha realidade que nos pasa cando vamos a Porto de vacacións ou a Lisboa. O sea, os galegos e as galegas temos que insistir en que non nos falen en español. E aínda así é unha batalla perdida. É dicir que, bueno, agora que probablemente nese mundo ideal que nos estamos moitas veces creando dende o meu punto de vista ilusoriamente, pensamos que hai unha irmandade, que todas somos conscientes de que falamos a mesma lingua, etcétera, etcétera. É mentira. É dicir, eu estiven aquí con grandes artistas brasileiros cos que tiven a oportunidade de colaborar e nin eran conscientes de que a súa lingua tiña de algún xeito a súa orixe aquí no noso país, nin eran conscientes de que nós temos un sentimento ben especial e ben diferenciado, que temos un sentimento de país e de arraigo e de identidade moi manifesto. Eu, estes días que teño aquí un amigo de, como che dicía, Tucumano, un músico extraordinario, co que vou estar tocando estes días en algúns concertos, me preguntaba, porque realmente descoñecen, é dicir, é obvio. E con Portugal, pois pasou iso. Supoño que históricamente os países viviron de costas ou un ao outro, xa non digamos o Estado, no que moitas veces incluso se trasladou unha idea de menosprezo mesmo, e moitas veces nós xogamos a continuar alimentando ese discurso de Portugal é un lugar natural para expandir a nosa música. Bueno, pois tan natural non é, porque realmente non está sucedendo. O sea que eso tamén é susceptible de estudar, sí. E de estudar e de, joder, de moito tentar cambiar, porque a verdade é que sería moi bonito que realmente se puidese compartir. Por exemplo, claro, fai tempo, ano pasado, en agosto, vin actuar a Namoura aquí na Coruña, dentro do noroeste, eu non a coñecía. Flipei. Dixen, joder, a raíz deso empecé a escoitar e hai cosas moi interesantes tamén, pero claro, tamén igual nós e os portugueses
deberíamos tamén un pouco facer un traballo de buscar tamén, non? De querer tamén saber o que hai e de abrir na mente en moitas cousas que temos pechadas, igual. Sí, bueno, esos son exercicios persoais que son absolutamente necesarios, pero que, que, que como países vivamos de costas, etcétera, trascende un pouco digamos que deses parámetros, non? E ten moito máis que ver con outras moitas cousas, non? Con como estamos comunicados, como nos relacionamos administrativamente, etcétera, etcétera, non? Aí estamos, nos deberíamos de ser parte prácticamente desa tira atlántica que comparte horario solar, etcétera, etcétera, e aquí estamos, bueno, vivindo unha realidade totalmente diferente. Entón, bueno, para alén do persoal, creo que ten moito máis que ver con outras moitas circunstancias históricas, casi diría eu, non? E nos está quedando un ladrillo de conversación de cuidado, non? Bueno, non te creas, eu creo que estamos sacando, non sei que opinará a xente, pero creo Estarán, que estamos non se sacando, estarán aburrindo, non se eu, estarán aburrindo por aí os que nos escoiten. eu creo que estamos sacando que reflexións e cuestións a ter en conta moi importantes, realmente. Creo que ao final son cousas que poucas veces se falan, ou poucas veces, por exemplo, aquí falamos, todos estes aspectos, poucas veces os falamos, e creo que realmente son para expoñerlos na mesa, para destacarlos e para ter en conta e dicir, oye, isto é moi importante, e non só quedarse moitas veces solo co aspecto musical, propiamente Claro, dito, sino con todo o que está ao redor, que ao final máis ou menos influe ahora o mismo que decías ti, claro, ti ahora igual vas a Porto e en Porto igual é un desos conceptos nos que diste, hostia, que saliu mal ou non reaccionou a xente é probable. e é importante falar todo isto para saber o que se pode cambiar. Mira, din por aquí polo chat. Sabiduría total. Eu concordo co tema da lusofonía. Antes pensaba que Tecía Pontes era o camiño a explotar, pero tras anos vexo que hai contadas colaboracións ou un impacto irrisorio. Sí, é que non podo estar máis de acordo. Non sei como, eu non trato tampouco de trasladar un sentimento excesivamente ácrata sobre a historia, pero é que a min andar falseando permanentemente a realidade ou certo tipo de discursos demasiado triunfalistas, creo que para alén de axudarnos nos penalizan. Entón, bueno, e falar da autocomplacencia da miña propia carreira ou da música ou do que bien que van todas as cosas, bueno, pois eso é o que facemos habitualmente, desgraciadamente, pero estas realidades a min este tipo de cousas me parecen moi interesantes, non? Entón, bueno, sí, hai que eu creo que hai moitas ferramentas para salvar quizáis esas barreiras, non? Unha, por exemplo, pode ser a interacción con artistas portugueses dun xeito moito máis persoal, non? É dicir, crear relacións musicais non artificiais, non? Non creadas por vamos a facer un congreso de non sei quen en el que vamos a poñer en contacto a músicos. Non, mire, deixe usted a química e que xurda realmente a interacción e a sinerxia entre músicos dunha maneira moito máis natural e como de alguma maneira como aconteceu toda a vida, non? Eu estou aquí, como che digo, con este rapaz, volvo outra vez a él, un extraordinario músico que se chama Manu Sija, que coñecín dunha maneira azarosa aló en Bos Aires. El colaborou no meu concerto, eu vou a colaborar nos seus concertos aquí no país, vou a colaborar nunha canción do seu novo disco, el probablemente colabore nunha canción. Eso é, digamos que unha maneira máis ou menos natural de relacionarse. Para que me entendas, se ten que vir un organismo, chámalle X, non, administrativo, que intenta poñernos en común en un espazo determinado durante un tempo determinado, non digo que non teña que funcionar ou que non sexa interesante, non? Pero, bueno, moitas veces é moito máis artificial. E de aí probablemente nazan esas ideas que temos de que hai unha comunión, de que cantamos o mesmo, de que hai un... Non é verdade. Hai moi poucos artistas do noso país, moi poucas artistas do noso país que toquen en Lisboa. Probablemente nos 5 últimos anos, propostas de música galega que tocaran en Lisboa nos últimos anos,
unha das capitales da lusofonía, probablemente non excedan as 4 ou as 5. Nos 5 últimos anos, E iso non é un síntoma de normalidade, nin de relación fluida, nin de compartir espazo lusófono, nin lerias. Eso é algo que dende o meu punto de vista é unha disfunción, obviamente. E moitas veces o que hai que facer para iso é ter a valentía de afrontar e ir a visitar un novo público para ver que é o que pasa, sin que te poña ali ninguén, enténdeme, sin que te poña ali ninguén, sin que estés protegido de alguna maneira por algún tipo de organismo, non sei que. Un evento que che leve a actuar, que xa estás dentro Efectivamente. do que sexa que unha Ou gala de X. como representante de feira de turismo de non sei que, de unha provincia determinada, non? E estás ali, fas ali un showcase, un concerto, o que sexa, non? Non, ir ali a ver que pasa ali, intentar excitar os medios de comunicación a ver se che fan algo de caso, entrar en contacto con algún artista dali para ver se hai algún tipo de feedback para poder facer algo xuntos, eso, e tocar, ver cal é a reacción da xente, ver se van 35, van 50 ou van 150, e regresar para ver se despois dos 35 van 70. Si cando regresas van 70, realmente xa está. Os que non estamos no mainstream, para nós eso é exponencial. Despois dos 70 veñen 100, despois 150, e esa é a carreira de calquera músico, creo eu. O realmente extraordinario na música é tocar en, non sei, no Pazo dos Deportes de Lugo para 35.000 persoas. Eso é algo extraordinario, non é algo ordinario. E iso tampouco pasa na música galega, é dicir, así que... Dices unha cousa das colaboracións e algo que eu agora comezo a ser máis consciente de que é un problema agora mesmo no mundo da música, o feito de que moitas veces moitas colaboracións, sobre todo a nivel máis mainstream, xa non falando galegos, sino a nivel territorio español ou incluso fora de Europa, de Estados Unidos, calquera lado, non? Que agora moitas colaboracións non salen desa forma que decías ti, desa naturalidade de que un artista e outro artista falan e din guai, que estaría guai, que tal, sino que son as discográficas que nos poñen todas esas colaboracións e iso tamén é un pouco perjudicial, non? A hora de que se perde esa maxia de que ti, por exemplo, agora o que se estás falando pois, co mismo, con ese rapaz que tes aí, ou que agora vas ao Porto e vai a verte un rapaz, un cantautor dali e ve o teu espectáculo e de repente se acerca ao final e di pois mira, eu fago isto, igual podíamos tal. Non, que por culpa de que todo é menos orgánico, menos real, tamén se está perdendo un pouco de naturalidade. Sí, obviamente, pero bueno, toda esa xente que vive nese mundo máis mainstream, que viven prácticamente no TikTok, non na música, nin pois tamén de alguma maneira exceden o meu interese, non, sabes? Realmente hai moita música boa fora do mainstream, moitísima, pero cantidades inxentes de música extraordinaria que está fora dos media, non? E dese fenómeno máis mainstream. E incluso, históricamente, dentro do mundo da música, houve moitos artistas aos que de alguna maneira lles chegou o recoñecemento prácticamente despois do seu pasamento, non? É algo natural. Sobre todo, creo que probablemente os que foron moitos dos que foron máis honestos ou máis entregados aos seus propios a súa propia idea, non, de facer música. E obviamente fora do que é o mainstream, porque a música non solamente é o pop que se escoita na radiofrecuencia. É dicir, hai xente tocando jazz nos clubes de todo o mundo. É dicir, quen di jazz di rock and roll ou punk ou calquera outro xénero, non? Eu sempre o digo, eu
é unha cousa que a xente que me vexa todas as conversas ou moitos directos que fago despois cando falo de novidades ou tal, vai dicir, joder, xa estou contando o mismo, pero por se acaso agora hai alguén que me vexa por primeira vez ou me vai a ver despois no diferido por primeira vez, eu era unha persona que eu só escoitaba mainstream. O sea, eu tiña os meus grupos, escoitaba Estopa, que sigo escoitando, son, para min siguen sendo brutales, escoitaba as 40 principais, escoitaba as radiofórmulas todas, e dai non salía. Eu non sabía, eu foi comezar, sobre todo a raíz da pandemia, do confinamento e demais, empezar a descubrir tanta xente que temos aquí en Galicia, tanta xente na península, tanta xente en outros lados, que están a uns niveles pequeniños, a un niveles tal, e empecé a descubrir de, hostia, é que hai moito talento oculto, hai moito talento aí que non se ve, e empezar a ir a concertos en salas pequechiñas, a ir a disfrutar de unha música que é máis real incluso casi que o que ves do mainstream e dicir, hostia, que, joder, canto estamos perdendo e canto hai por descubrir. Sí, é unha sorte de experiencia orgánica diferente a que che propoñen, bueno, a que veñen propoñendo as grandes multinacionais, etcétera, etcétera. Eu creo que eso, que en parte o guai de, como decía, deses atallos ou deses camiños que van paralelos á grande autopista, que che permite vivir experiencias diferentes, descubrir cousas diferentes que non están obligadas pola moda ou algo así, non? Que non a persiguen tampouco, porque falamos moitas veces da moda, pero casi é peor decatarse de quen a persigue, de que os xa non solamente dos que a viven, sino de quen está permanentemente perseguindo que é lo que se lleva, que é lo que se escucha, etcétera, etcétera, non? Entón, en ese sentido, a mí me pasa, pero en todos os aspectos, non? E a todos os efectos. Pódeme pasar coa literatura, co cinema ou coa gastronomía. É dicir, eu non sempre evitei comer en grandes cadenas chámese do que lle chames, non? Sí, Se viaxo a Famalicao, pregunto por un pequeno restaurante de comida do lugar, non? É dicir, canto máis familiar e máis auténtica sexa e o produto sexa máis de proximidade, etcétera, mellor. Se buscas eso na gastronomía ou o buscas en calquera outro aspecto, pois na música creo que pouco a pouco irá pasando cada vez máis iso, porque o que non é iso é algo que cada vez se está parecendo máis, en xeral. Hai un todo que se parece moito e que é o que lle dá pasta ás grandes multinacionais. Precisamente por iso están xerando permanentemente ese encontro entre artistas mainstream para xerar todavía máis pasta, simplemente, non? Mira, falar por cambiar un pouquiño, falar de Xavier Díaz agora mismo creo que é sinónimo de falar das adufeiras de Salitre. Xa, no, que decir Xavier Díaz e creo que a gran maioría automáticamente pensa nesas mulleres. Que podes dicir ti sobre elas? Como as definirías e como dirías que son de importantes para o teu proxecto? Bueno, son moi importantes. Eu sempre digo que aprendín moitísimo delas. Quizáis máis que elas de min. Ou quizáis elas aprenderon de min algunhas cousas en algúns aspectos estrictamente relacionados coa música. Eu aprendín outras moitísimas cousas, non? Que me resultaron tremendamente enriquecedoras no sentido da solidaridade, da generosidade, do compañeirismo, etcétera, etcétera, que son valores tremendamente importantes na música, non? Unha formación, ademais, que xa empeza a ser unha formación lonxeva, que levan moitísimo tempo traballando comigo, e creo que tamén é precisamente por iso, non? Por parámetros como a generosidade e a solidaridade, etcétera. E, de algunha maneira, representan algo que para min tamén é representan algo, como diría,
como unha sorte de réplica ou de máis ben de eco de todas aquelas músicas que eu gravei nas aldeas as señoras maiores, non? E ver esa proxección ou esa resonancia de todo eso que eu fixen durante moitos anos, ver que ten unha proxección nelas como combo, como ensemble, gústame, sabes? E ademais permitiume de alguna maneira, digamos que participar, non? Desa proxección. Aquelo que aprendín daquelas señoras e tal, entregueino dunha maneira, eu creo que, como diría, consciente, e foi un proceso moi emocional para min, así que velas cantando esas cousas, é como se me deran a oportunidade de formar parte de algún dos eslabóns que se esgazaron da cadea de transmisión bueno, e de alguna maneira reseneralo ou estañalo para que continuara de alguna maneira nas súas voces, non? E na súa proposta que eu agardo que incluso mesmo teña proxección e continuidade despois da nosa propia asociación, non? Eu fai pouco vi unha conversa túa, xa tiña un tempo, non sei se tiña un ano ou algo así, vía aí en YouTube saliume unha conversa, era con alguén de Madrid, me parece, despois dunha visita a Madrid, e falabas da importancia da muller na música galega, da importancia que sempre tiveron e de que moitas veces non lle damos o papel que tiveron e a importancia para o que se foi facendo na nosa cultura, non? Non se lle deu históricamente, eso é obvio. É dicir, se deron moitas circunstancias para que fora así. Se fixou unha idea moi icónica do instrumento nacional, que era a gaita, se fixou unha idea moi icónica desa figura a idolatrar do gaiteiro, etcétera, etcétera, non? E por contraposición, de alguna maneira, estaba esa omisión a berros de todas as mulleres que históricamente mantiveron algo tan esencial como o noso cancioneiro, que non saía polo punteiro dunha gaita, non? Sino que saía das gorsas das mulleres que cantaban, non? Mantiveron a lírica popular. Atomizaron a música popular. A atomizaron no sentido que ali onde había unha aldea con 3 casas, había un baile de pandeireta. Raramente aparecía un gaiteiro a tocar, non? Se non era o día da festa, non? Así que a súa presenza na xeografía a nivel numérico foi aplastante, e en cambio, tanto os media como o impacto na sociedade que tiveron as mulleres que tocaban a pandeireta e as mulleres que cantaban, etcétera, etcétera, non se viu correxida até hai pouco tempo. Creo que de uns anos para aquí, sí que é verdade que creo que hai unha certa corrección desto. Grazas a todas, obviamente, non? Pero creo que hai unha corrección. Que eu sempre digo que na pirámide de instrumentos icónicos da nosa música tradicional, etcétera, os instrumentos de percusión de man, que eran os que tocaban as mulleres, pouco a pouco foron ascendendo en prestixio, non? Ou polo menos a min gustame pensar que é así. E obviamente todo iso pasou porque eran mulleres. Ni máis ni menos. Para eso, por exemplo, eu creo que ao final é un pouco... Perdona, digo sí. isto porque moitas das grabacións e das recollidas nas que fixen estiven en moitas casas nas que os propios homes menosprezaban absolutamente o que facían elas tocando e cantando e bailando. De feito, estaban moi sorprendidos moitas veces de que a nós nos xerara algún tipo de interese aquelo, non? Sabes? Así que é obvio que é un feito absolutamente innegable, non? E a corrixir. E menos mal que se vai o que dicías ti, que agora se vai recoñecendo máis,
se lleva aí dando valor e tamén un pouco, eu creo que palabras entre as tanxugueiras tamén axudan tamén un pouco nese aspecto Sí, a dar tamén esa visibilidade ou a decir, oye, que as mulleres tamén poden e fan e fixeron isto. creo que todas, e ademais as protagonistas son elas, é dicir, ou son as tanxugueiras nesta grande caixa de resonancia en comunión coa xente máis nova, que escoita músicas máis urbanas e máis novas, pero ou é tamén a resistencia de unhas mulleres pioneiras como Leilía, que o fixeron históricamente. Así que, e o resto, non me quero esquecer de Sí, ningunha, non? todas. Así que, sí, creo que un que sí, que foron protagonistas e que son protagonistas e que foron capaces de corrixir dende o meu punto de vista ese falso reflexo social de que a música galega era solamente a música de gaita. E que bonito, non sei, veu Que bien... por certo, a música galega é a música de gaita e a música de electrónica e a música que se fai con un contrabaixo e un piano, por certo. Sí, sí, mira, que eso xa falamos un pouco ao principio, pero que non hai que menospreciar, non? Ao final, a música galega é a música que se fai aquí no país. Non hai que Sí. menospreciar solo ai, que a música máis tradicional e o rock non, ou agora que hai moitas músicas urbanas, moitas músicas máis modernas, ai, que iso non é música galega, non. Ao final é música que se fai aquí, música que se fai en galego, música que está compartindo a nosa cultura actual ou pasada e todo ten o seu valor. Sí, nese sentido sí que é verdade que digamos que en canto a espectro, os últimos 20 anos, 25 anos foron determinantes. É dicir, eso sí que é verdade e innegable. Eu antes dicía todo isto de non caer na autocomplacencia, de que somos a hostia, unha potencia, etc. Pero sí que é verdade que agora hai bandas e solistas, non digo que haxa centos, pero hai algunhas bandas e algúns solistas de unha calidade tremendamente importante en moitos dos xéneros, moitísimos musicais. E eu poño, por exemplo, por poñer un exemplo, un que a min non me cae especialmente cerca, que é Malandrómeda, do meu amigo Heavy. É un capo, un auténtico capo, facendo o que fai, con unha calidade absolutamente contrastada e recoñecida no resto do Estado e incluso fora do Estado español. É dicir, que sí, que nese sentido a música galega como, como, como concepto medrou, por sorte, non é solamente a música folk ou a música tradicional, só faltaría. Claro, iso é maravilloso para, ademais, para gañar normalidade no país, non? Sin embargo, de música tradicional a mí é un aspecto que, por exemplo, eu a ti as Adufeiras non tiven oportunidade de ir a verlos en directo, pero eu, por exemplo, que as Tanxugueiras, cando as fun ver o ano pasado, as vin un par de veces, e a mí houve unha cousa que a mí maravilloume moitísimo, que foi o feito de moitas nenas pequeniñas, moitos nenos pequeniños que as súas pandeiretas cun interese moi bonito por esa música e máis alá de lógicamente poñer en valor toda a música galega, pero que bonito é non que os cativos agora de cidades, que falábamos ao comezo de estar nas cidades, de tal, como os cativos pois xeran agora interés e se acercan tamén a instrumentos como a pandeireta e ver non que van aos concertos as tocan e están aí tamén, eso é moi bonito. Sí, obvio, todo suma. Ademais, como che dicía antes, non? É dicir, eh, eu quizáis creo que o que aportaron as tanxugueiras en ese sentido é que están transitando unha parte desa gran autopista e desa gran autovía. E tamén mola que por unha vez na vida tamén nos toque transitar esa autopista ou que haxa propostas que tamén vayan pola mesma autopista que vai, non sei, Zetangana, sabes? Pareceme ben. Ademais, creo que son circunstancias que axudan moitísimo a, ao coñecemento, a dar unha certa
normalidade, etc. E que moito dese público, ademais, probablemente por curiosidade se vai acercar a outras propostas que sexan curmáns ou irmáns ou familiares lonxanas, non, do que fan elas. Así que creo que sí, que todos, en ese sentido, todos están sumando e elas tamén. Eu quero lles ben, dende logo. No caso teu, que podemos esperar da túa música, dos teus proxectos, máis alá deses concertos que comentaba, que listaba eu antes, que se vai a vir de Xavier Díaz neste 2023? Pois estou nunha sorte de encrucillada na que debo decidir que é o que vou a facer. Pero tampouco é que a xente que me coñece vai a escoitar a miña seguinte proposta, o meu seguinte disco e non vai a decir, púxose patas arriba, non, para nada. O que pasa é que sí que teño ganas de experimentar cousas novas, quizás con algún instrumento novo e engadilo ao propio combo ou modificar o combo ou teño ganas de modificar a tímbrica do que estamos facendo, porque levamos xa moito tempo cunha tímbrica moi predeterminada e sí teño ganas de modificar un pouco esa estética tímbrica, de ter quizáis unha maior interacción no sentido da propia creación, é dicir, seguir facendo recreación, pero cada vez ser máis partícipe ou ser máis partir máis de cero moitas veces. E nada máis, van a esperar eso e un tipo que lle gusta o que fai, que lle gusta o lugar no que vive, que lle gusta a xente que vive en este lugar e que procurarei seguir facendo, sendo honesto comigo mismo, que é o que procurei facer sempre na música. E pouco máis, eu tampouco teño moito máis que... Hai algunha colaboración ou algún tipo, pois, xa non igual non tanto colaboración, a mellor cantando, tocando, algo que te gustaría compartir con algún artista que digas, isto sería soñado que se pudese dar? Non son nada mitómano, sabes? Xa tiven a oportunidade de colaborar con grandes nomes da música, moi grandes, e non, a verdade é que non son nada mitómano. E así que me quedo con cousas que non sei, que me fan ilusión ou que me fixeron ilusión e pois non sei. Xa tiven a oportunidade de cantar con Sés unha canción moi bonita dela e o disfrutei moitísimo. Disfrutei moito das miñas parcerías con Guadi Galego durante tempo, de algunhas parcerías que fixen agora hai pouco tempo cunha rapaza que se chama Antía Muiño, moi nova e que canta extraordinariamente brutalísima ben, maravillosamente ben. Non son mitómano, quero dicir, non che diría, me gustaría cantar con Jorge Drexler. Ademais, cantei con Jorge Drexler no seu momento. Pero vaya, que non teño esa cousa de decir, pois non sei, me gustaría. Me gustaría cantar quizáis algunha canción con Charly García, pero está retirado, é un músico argentino de rock and roll retirado, non. Pero nada máis, o resto non. Que tres nomes acabas de dar, Sés, Guadí, Antía, Sí. que auténtico poderío o de esas tres. Bueno, sí, ademais dende perspectivas tremendamente diferentes. Sí, moi distintas entre elas. Sí, a verdade é que sí. Eu creo que están, bueno, unhas no caso de Sés e de Guadi escribindo páxinas importantísimas, esenciales, non? Da historia actual e máis recente da música do país. E Antía porque creo que ten moitas por escribir moi importantes e que ademais creo que cada unha delas está construindo a súa carreira tamén dende a honestidade e dende unha perspectiva ben diferente, non? E creo que non se poden copiar, son irreproducibles, son xenuínas, auténticas e a mí me gustan, ademais teño aprecio as tres. Puxen eses exemplos como podría, se poñer outros. Non, sí. A elas as admiro, sí, e lles teño cariño, ademais.
Sí, a ver, a hora de poñer exemplos, sería repetir o que xa comentamos varias veces. A cantidad de xente que hai, o cantidad de xente que está creando, o sea, podemos ser nomes, pero se podría nomear un montón de xente máis. Tampouco te quero quitar Bueno, moito máis tempo foi un do placer que... estar contigo, con vos, e nada máis, oxalá que che den este streaming que se convirta nun programa de televisión de Galicia, en horario de máxima audiencia, o que para que as que nos dedicamos e os que nos dedicamos á música, pois lle poidamos falar á sociedade galega para que haxe un maior nivel de hostia, coñecemento da música eu creo país. que eso creo que absolutamente complicado, incluso que den un programa ás 4 da mañán na TVG 2, a verdade. No, ás 4 da mañá no, que che dean un programa aí ás 7 da tarde ou ás 8 da tarde, na primeira canle. Por Realmente que o que, non? o que faltaría. Bueno, eu o pido porque ademais reproduciría exactamente o plató no que estás. Me parece, non sei se a xente de Vigo lle gustaría demasiado a camisola do Dépor, Sí, a ver, aí, pero igual, bueno, igual esa mellor a quitaríamos para evitar conflitos, mellor si ou se poñer as entrevistas dúas, ou poñer as dúas. se entrevistas a Kiko Comesaña ou a Anxo Pintos, ten cuidado e quita, si non che importa. A ver, mira, hubo un día que entrevistei a un rapaz de Vigo, a un rapeiro moi xoven, chamase Kid Mount, e o tipo apareceume ca chaqueta do Celta, tal, Toma. e digo eu, claro, a ver, é o que hai, o sea... No, mola o set no que estás e me molou moito falar contigo, así que, oye, de verdad que é un placer moi grande e que grazas. A xento directo dicirlle que eu volto agora, a mí sempre me gustará despedirme de vos fora, porque eu sempre digo unha cousa, e isto tamén o repito moito, que gustame despedirme fora de vos para, pois, agradecervos e dicir algunha cousiña, e por se me queredes insultar por algunha cousa que dixen ou por algo, pois se non o queres facer en público, porque a veces igual algún lle dá palo, pois para que me podedes insultar e digades, pues vaya mierda de entrevista, vaya mierda de conversa, non sei que, entón sempre me gusta facer así. A mí me encantaría, que me caega así algunha hostia, tampouco eu levoas bastante. Cada vez as levo mellor, honestamente. Espero non ter apostolado nada, simplemente, bueno, expoñer un pouco a miña maneira de ver cousas incluso que van máis aló da propia música e foi un placer, nada, que che vaya moi ben. Pois, Xavier, moitísimas gracias. A xente directo, volto agora nos minutiños, vou vos a deixar cun temiña seu, vou vos a deixar con o baile de Noró, para que podedes escoitar e ver o vídeo que ten en YouTube. E nada, voltamos agora en nos minutiños.